Non é a primeira vez nin son o único grupo da oposición que reivindican o seu dereito a facer uso das dependencias municipais como despacho de traballo e de atención aos veciños. Sen embargo, Ciudadanos decidiu dar un paso máis e presentar unha queixa ante o Valedor do Pobo ante a falla de resposta do goberno local á súa solicitude. Esta queixa esperemos que o Valedor do Pobo tome cartas no asunto. Sabemos que non vai a ser moito máis que un toque de atención, pero o que nos obliga, ou nos obligaría, cousa que desde logo non vamos a facer, é a ir aos tribunais. É por lei que temos dereito a estes espacios, queremos traballar no Concello para defender os veciños, que ademais a oposición representa a outra mitad da población de Boiro, porque unha mitad representa, digamos, o goberno e a outra mitad representa a oposición. Queremos traballar, este alcalde non nos permite traballar donde temos que traballar, que no Concello de Boiro. Lembran dende Ciudadanos que cando o Partido Popular estaba na oposición reclamaba o uso destes espazos e agora que goberna impide que o resto dos grupos exerzan este dereito. Temos que recordar que no ano 2007 o actual alcalde, o señor Dieste, pediu tamén para o Partido Popular estes espacios. E agora que está no goberno está a denegar, está a impedir que o resto dos concelleiros podamos traballar aquí. A nós nos parece que isto non son actitudes, eu non sei se este señor se lle subiu o cargo á cabeza, pero desde logo está facendo un desprecio ao que é a actitude e a actividade da oposición do Concello de Boiro.